...144 anos, 6 meses e 14 días despois, o Rexistro Civil será historia, ou cando menos en nada o remedia antes. O vindeiro 15 de xullo entra en vigor a reforma que pon o servizo en mans dos rexistradores mercantís e non dos funcionarios da Xustiza que ata agora viñan desempeñando esas tarefas. Esta noite nos acompaña Pablo Valeiras, portavoz de Alternativas na Xustiza. Pablo, moi boa noite. Boa noite. Moitas grazas por vir hasta aquí e explicarnos en vivo e en directo de que maneira non só vos vai afectar a vos, que quizáis sodes o eslabón en teoría menos prexudicado como traballadores, logo non lo contas, sino o conxunto da cidadanía, porque isto é unha medida que nos vai afectar a todos e cada un de nós. Antes de nada, falades de opacidade, de falta de información. A que vos estades referindo? A que o goberno está intentando metela dobrada, por así dicilo, ou... Creo que esa expresión máis adecuada. Realmente o goberno está utilizando varias mentiras para justificar isto, que non é máis que satisfacer un lobby de presión como poden ser os 120 privilexiados registradores mercantís, porque isto hai que aclarar que primeiro que para beneficiar a 120 privilexiados que son os registradores que hai en toda España, estamos falando de 120 en toda España. As mentiras son moi fáciles. Por unha parte estamos falando da mentira de que din que vai a seguir sendo público. Eso vai en contra do que di a sentenza do Tribunal Europeo do ano 2009, que di sobre os propios registradores mercantís que non son funcionarios. Non son funcionarios porque cobran un IVA, non son funcionarios porque pagan un IVA, cobran uns arancéis e se regulan por unha legislación que non é legislación propia de funcionario público. Por lo tanto, nunca poderán ser funcionarios públicos e nunca poderán ser públicos. E a segunda gran mentira que nos afecta directamente a todos os cidadáns é que pretenden facer o que eles falan de gratuidade de primeiras é a cambio de que se suba entre un 600 e un 8.000% que se suban o que se cobra o que cobran os registradores mercantís por as actuais enmendas ou encomendas que teñen, e a maiores nunha segunda parte, que é a máis grave, pretenden que se registren cosas que ata día 12 non se registraban. Registros de últimas vontades, seguros, o libro de familia que iba a desaparecer, agora resulta que o queren coller os registradores mercantís e queren que siga, e por lo tanto cobrar por el, é dicir que o único que pretenden é facer unha financiación exterior para manter a imaxen, sobre todo ata que rematen as eleccións, de que non vai a subir nada. E a realidade é que os cidadáns vamos a cobrar. É unha cousa. Os traballadores non somos os perjudicados aquí, os traballadores ao final, como funcionarios, temos o noso posto. O problema é isto é único para os cidadáns. Falas, pois, eso, de algúns deses trámites, como, pois, engadimos outros exemplos, registrar poderes, revocalos, un simple cambio de domicilio, unha inscripción dunha parella de feito, ata agora, trámites que polos que non se viña pagando ou pagando pouco, que dices ti, Pablo, que vos consta que imos ter que pagar canto. Por exemplo, falabas estes días pois de matrimonios, non? Moito nos titulares de prensa, porque en Pontevedra dicían que incluso estaban pois dispostos a non dar máis datas para facer casamentos porque non tiñan a seguridade de que o iban poder facer a partir de xullo. Como está a cousa? De que prezo estamos falando? 500, 400 euros? A ver, máis que falar de prezo en sí, porque prezos non se está falando, se fala cousas, pero non hai nada concreto. Aquí a gravidade, como dicíase, que o que se pretende é que se pague por todo, o tema dos seguros, e co tema dos matrimonios. Son decisións a día 12 unilaterais de certos magistrados, en particular a magistrada de Pontevedra e algún máis, porque a realidade é que a lei se entra o proxecto, se entra o día 16 de xullo, a partir do 16 de xullo, todo o que pase a partir desa data sería dos registradores mercantís. Non tería sentido seguir dando datas cando non sabemos se eso se vai a seguir levando no xulgado, se vai a cobrar ou non se vai a cobrar. Non podemos ou non deberíamos mentir aos cidadáns de que algo que ao día 12 é gratuito, mañán non sexa gratuito. Esa é a realidade. Entón non é tanto de cuantías, senón de saber que a partir do día 16 de xullo todos os cidadáns teríamos que pagar por a fe de vida, é dicir, toda a xente que ten unha pensión, sexa aquí ou no estranxeiro, terá que pagar por unha fe de vida. Calquer persoa que necesite unha partida de nacemento, unha partida de función, calquer feito que a día de hoxe é gratuito, a intención deste goberno é cobrar. Pero non quero deixar de decir que a maiores os cidadáns vamos a ter que trasladarnos
ás capitais das provincias para poder facer todos estes trámites. Claro, porque non é só pagar por eles, sino desplazarse kilómetros que... Evidentemente, unha persoa que viva a 100 km terá que facer 100 km de ida, 100 km de volta ou utilizar internet. Internet a día de hoxe non vou a explicar nada que non sexa evidente, pero creo que hai moita xente maior que non podemos falar de internet. Entón, que entraríamos a segunda parte de cobro, que sería, como pasa co Rexistro Central de Madrid, que moita xente, para non ir a Madrid, nin esperar o tempo que se tarda, paga unha asesoría ou unha asesoría para que faga ese trámite. É dicir, que o cidadán vai a estar fastidiado por a dereita e por a esquerda. O triste de todo isto, ademais, é que o goberno pretende, o está facendo a través de emendas, non está modificando a lei. Outro día o presidente da Xunta de Galicia mentiu descaradamente cando decía que si isto era un proxecto do Partido Socialista. O Partido Socialista aprobou unha lei apoiada por unanimidade no Parlamento español, por unha parte. Segundo, aí se garantizaba que estiveran sempre funcionarios públicos o cargo do Rexistro Civil, xa foran municipais ou autonómicos. Non é certo que decía o presidente que si era algo que o Partido Socialista fora o precursor. É mentira absoluta. Se garantizaba que sempre foran funcionarios. Imaginarvos todos os datos que hai nun Rexistro Civil, nacemento, é dicir, dende que nacemos ata que morremos, pero por o camiño hai adopcións, estamos falando de adopcións, temas de adopcións, onde a día do sexo ten unha publicidade restringida, non ten, se non ven o pai ou a nai, non pode ter esa información ninguén. Imaginarvos os registradores mercantís, e non vou a poñer en dúbida de nada, pero todos os seus empregados non son funcionarios, os empregados dos registradores mercantís. Esa información, imaginarvos que tedes un fillo adoptado e que non tenga información o fillo todavía de que é adoptado e que por algunha circunstancia, algunha filtración dun traballador indignado, vamos a poñer que se marche os 3 meses indignado co seu registrador mercantil, que leve esa información e que a faga chegar a ese pai, ao pai natural. Que pasaría? Porque vos diga vostedes como unha, para que o entendamos, unha cláusula de confidencialidade, evidentemente. E temos unhas leis que nos proíben e nos sancionan, cousa que todos sabemos que os empregados dos registradores mercantís non teñen ningún tipo de contrato máis alá dun contrato laboral. E a día de hoxe os contratos coa precariedade que todos sabemos que teñen, calquera pode marchar ou ser despedido por 4 perras, por desgraza, e indignado o traballador, o cidadán, o traballador pode utilizar esa información de maneira perigosa. É unha cousa gravísima que tampouco se está a decir por parte do goberno, en particular do goberno do Partido Popular, é que se gastaron nestes últimos 6 anos 128 millóns de euros en informatizar o Rexistro Civil. O Rexistro Civil dende o ano 1950 a actualidade está todo informatizado. Que casualidade que agora que se investiu esa cantidade de 128 millóns de euros se quera deixar en mans dun lobby de presión de 120 privilexiados. Eso non conta. Non conta que agora o cidadán ven o Rexistro Civil e unha vez que pide a partida de nacemento a leva no mesmo momento. Eso non pasaba antes. E a seguinte pregunta que facemos a este goberno: se non é rendable, porque os registradores mercantís, que non deixan de ser unha empresa, non deixan de ser uns autónomos que queren un beneficio porque viven dos aranceis, porque os registradores mercantís o queren? Non sei, alguén terá que facerse esa pregunta, porque o que non podo entender, se algo non é rendable... Quere un negocio con perdas, obviamente. Ademais, a seguinte pregunta, que nós non a compartimos, pero se alguén ten que cobrar, nos facemos a seguinte pregunta: por que non podemos cobrar ou non pode cobrar o goberno, non o goberno, sería neste caso o Ministerio de Xustiza, unhas tasas? Todos cando vamos a Facenda e temos que pedir o modelo 533 costa 60 céntimos, ou 45 ou a cantidad, 3 euros, a cantidad que sexa. Por que eso non o podemos facer os funcionarios e non o pode facer o Ministerio de Xustiza? Estas son preguntas que ninguén fai e nós sí que facemos e decimos que é o que pasa. Tedes que reunir, Pablo, 500.000 firmas para que esa iniciativa legislativa popular e LP sexa ou poida ser debatida no Congreso. Por cantas vades a estas alturas, como vai a campaña? A ver, non podemos cuantificar exactamente, pero por unha circunstancia, que isto non é unha recollida a nivel Galicia, isto é unha recollida a nivel estatal. Entón, en todos os registros, cada un leva os seus números. O que sí que é certo e o que podemos decir que diariamente se están recollendo centos en cada registro, nos grandes estamos falando, evidentemente, Pontevedra, Coruña, Ferrol, se están recollendo centos
500.000 sinaturas, como falas, son moitas sinaturas. A nosa intención é recollelas non só con intención de alcanzar a ILP, que por suposto, senón de chegar á cidadanía. Xa na anterior vez, cando anterior, que casi non sabíamos, pensamos que era imposible ter un peor ministro, pero vemos que sí, que se pode alcanzar polo menos. A anterior vez, cando recollemos sinaturas, a xente nos permitiu chegar a xente, decirlle a xente o que estaba a pasar, por o que tiña que pagar e por o que non pagaba e por o que iba a pagar. Entón, esa realmente a intención máis inmediata é chegar á cidadanía, porque pretendemos chegar seguramente a unha manifestación a nivel estatal, vai a ser este fin de semana, o sábado en Madrid, e logo facer dende Galicia, cando menos, esperamos que todas as comunidades, outro a nivel autonómico, porque nos entendemos que o presidente, neste caso da Xunta de Galicia, é corresponsable, non tanto porque el decida, porque isto é unha norma estatal, pero sí porque el ten, todos sempre falamos de que Feijóo é unha persoa con poder dentro do Partido Popular, pois entendemos que ese poder debe, ou esa capacidade debe exercela para que se paralice este... Pablo, e que vos di a xente a pé de rúa nesas mesas que instalades informativas? Cal é o seu principal medo ou a súa principal preocupación? Bueno, hai un pouco de todo. Hai xente que fala dos datos, hai xente que está moi preocupada porque, bueno, o que falamos antes, xente que ten fillos adoptados ou xente que tivo unha enfermedade, o seu marido, a súa muller morreu dunha enfermedade. Todos sabemos que cando pedimos os seguros preguntan, ven un pouco de onde ves para saber se te poden facer un seguro dun tipo ou doutro, é dicir, a xente está preocupado por eso, hai outra xente que está indignada, non tanto por pagar, porque pagar o registro civil estamos pagando todos, porque se paga cos nosos impostos, senón pagar de maneira indirecta e discriminada, onde calquer traballador, da igual que cobres 5.000 euros ao mes, que cobres 300, vas a pagar a mesma cuantía. É dicir, a xente está preocupadísima e ten unha sensación de que a día en este país todo pode pasar e sempre, nesta situación de crisis, para nos estafa, pero bueno, de crisis deixemos aí, e a xente o que dalle a sensación é que non se ten nunca en conta o 98% da cidadanía e sempre se ten en conta a ese 2%, 3%, 5%, que poderíamos falar dos 120 registradores mercantís. Pablo, antes foi a lei de taxas xudiciais que mencionamos pois hai uns minutiños, posteriormente corrixida en parte polo ministro que veu a sustituir a Gallardón, que aínda que non mencionaches o nome, Gallardón era entón a vosa besta negra, agora xa non está, pero a liña dos vosos problemas continúa. A ver, nos entendemos que isto non é máis que un legado. O señor Catalá é menos grandilocuente que o anterior ministro, se prodiga menos nos medios de comunicación, é menos, dende o noso punto de vista, bocazas, porque o anterior ministro pensaba que o ministerio era como a Comunidade de Madrid, que podía facer posteriormente o Concello de Madrid, que podía facer o que considera oportuno. Vais aquel prisma de que era progresista, nin era progresista e ao final aquí intentou facer do Ministerio de Xustiza, pero non só coa lei de tasas, coa lei de aborto, etc. Este ministro intenta facelo de outra maneira. E unha cosa que non dicen, o que pretenden é facer a través de enmendas para intentar que isto teña o menor lío nos medios de comunicación. Eu estou seguro, teño esa información de que están bastante cabreados e sobre todo desorientados porque non pensaban que a cidadanía fora a tomar esta posición nin os traballadores, porque a posición dos traballadores é absolutamente activa. E repito, non por os traballadores, porque os traballadores teñen o seu posto, senón por a cidadanía, porque ao final, o que decían outro día no Registro Civil de Coruña, nós estamos, ata as 3 estamos deste lado do mostrador, pero despois das 3 estamos deste lado. E ao final, se non pagamos por activa, pagamos por pasiva. E esta é a realidade. Realmente o que vai detrás desta ILP, o que vai detrás de toda esta movilización, o que vai detrás de toda esta denuncia é dicir que o presidente da Xunta de Galicia ten máis capacidade, que o señor Rueda ten máis capacidade, que os alcaldes, e o que pedimos dende aquí, o estamos conseguindo en varios concellos, é que saquen mocións opoñéndose, é dicir, incluso hai alcaldes do Partido Popular que se están opoñendo, están as eleccións municipais aí, e pagarán, estou seguro que pagarán, non apoiar estas iniciativas, non apoiar
que se paralice ao fin e ao cabo esta privatización, que non é máis que unha privatización. Bueno, pois a injustiza non a dereitos, que é unha das mensaxes que repetiden nas vosas camisetas de protesta que veremos esta fin de semana, polo tanto, en Madrid, nesa gran manifestación, e percorrerá despois tamén as rúas de Galicia en datas posteriores. Pablo Valeiras, portavoz de Alternativas na Xustiza, grazas por estar esta noite con nós. Moitísimas gracias a vos por preocuparvos deste tema que creo que nos afecta a todos. Nos marchamos, quedan como a cada noite con Vía V. Voltamos mañán, eso das 9:05. Adeus.